Era o momento en que o mozo acusado de acabar coa vida da súa compañeira de piso abandonaba o edificio onde sucederon os feitos. Había poucos meses que compartían vivenda na Coruña, el por estudos, ela por traballo. No piso vivían ademais outras dúas mulleres. Este piso, ya digo, fue dejado por este chico que estaba, o sea que no le renovaron y metieron que, por lo visto, lo hicieron en habitaciones alquiladas. Os feitos sucederon o sábado na cociña da vivenda. O mozo acoitelou supostamente a súa compañeira de piso no pescozo e logo prendeu lume nun colchón provocando un incendio. Yo lo he pasado o peor momento de mi vida. Me he visto sola en un séptimo sabiendo que había fuego abajo y que no sabía qué pasaba. El hijo desde casa, mira que está ardiendo, pero aquí no hay ruido ninguno ni nada. Y bueno, me di cuenta una vez que abro la puerta de la cocina que estábamos comiendo, porque yo acababa de subir en ese momento, pues yo subí a las 2:10, 2. Y claro, abro la puerta, ya veo el humo en casa. Segundo puido saber a Televisión de Galicia, as tres mozas que compartían o piso xa lle trasladaran á caseira problemas de convivencia co suposto homicida, mesmo que tiñan medo polo seu comportamento. Os veciños do edificio aseguran que nunca escoitaron leas entre eles. No, porque además deben de ser gente, llevan pocos meses aquí, o sea, que, y aquí hay mucha, somos muchos vecinos y no te enteras, ves mucha gente de la nueva, no conoces a nadie. Nunca los había visto, a ninguno. Mi mamá me dijo que lo vio al chico, pero fue ese mismo día que lo vimos al chico, pero nunca más. A vítima chegou a ser intervida no complexo hospitalario da Coruña, pero faleceu poucas horas despois pola gravidade das súas feridas. O suposto homicida pasará nas próximas horas a disposición xudicial, logo de pecharse as dilixencias policiais.